Aínda que algúns grupos xa declinaron o ofrecemento, outros nin sequera contestaron, o que fai pensar que Manuel Ruiz liderará o Executivo novamente en minoría ao longo dos próximos 4 anos. O rexedor ribeirense xa procedeu á delegación de competencias no novo goberno. Víctor Reiriz repetirá como a concelleiro delegado de Seguridade e Mobilidade Cidadá. Ana Isabel Ruiz asumirá Servizos Sociais, Promoción Social, Igualdade e Diversidade. Ana Isabel Barreiro será a concelleira delegada de Administración, Innovación Tecnolóxica e Transparencia, así como tamén Atención e Participación Cidadá. Ramón Doval encargarase das concellerías de Relacións Institucionais, Turismo, Promoción e Dinamización Económica. Juana María Brión asumirá Educación, Xuventude e Deportes, mentres que Elvira Pereira será concelleira delegada de Medio Ambiente, Parques e Xardíns e Cemiterios. Pola súa banda, Emilio Pérez Outeiral encargarase de Persoal, Benestar Comunitario, Mercados e Consumo, e María Xosé San Pedro será concelleira delegada de Infraestructuras e Urbanismo e levará tamén Cultura. Pola súa banda, o alcalde Manuel Ruiz levará as áreas de Economía, Facenda e Pesca. A proposta que manexa o grupo de goberno de cara ao pleno de organización contempla tamén que María José San Pedro e Emilio Pérez Outeiral teñan dedicacións exclusivas, o que os converte nas persoas fortes do novo goberno de Ruiz.